E agora imos falar, xa neste primeiro relatorio, dunha cosa que me chama moito a atención, e imos falar de árbores, imos falar do carballo. É ben curioso, porque estaba pensando eu que o carballo é a árbore que temos como nacional, non? Como galegos temos, sin embargo, embargantes, que non se pode dicir agora, pero me gusta moito esa palabra, embargantes, o himno galego titúlase Os Pinos. E pensei eu, por que podría ser eso, non? Pois o mellor porque por intereses madeireiros. Porque decatádevos que logo foron incrementando a súa como se di, a presenza en Galicia, os pinos, moito pino, entonces eu espero e supoño que dentro de pouco o himno galego será, xa sabedes, os eucaliptos, non? Que din os mentolados aires de, este tipo de cousas. Por outro lado, sabedes que o cambio climático está ali, winter is coming. Dito todo isto, non vou dar paso xa a alguén que sabe de verdade o que ten que decir. Como vai afectar o cambio climático aos carballos, por Ignacio García González. Un aplauso. Que falareu é como podería afectar no futuro o cambio climático aos carballos. Xa veremos que máis que como vai afectar, o que vou falar é o que facemos para saber como pode afectar, non? Entón, a primeira cousa, que sabemos que os carballos son as árbores máis importantes que temos en Galicia, forman parte tanto do patrimonio natural como tamén do patrimonio cultural. Sabemos que todas as aldeas teñen as carballeiras onde fan as festas, hai moitas árbores senlleiras, árbores moi bellas que son tamén parte do patrimonio natural e cultural. En Galicia temos varias especies de carballo, principalmente 3, pero hai 2 que son moito máis abundantes. Son o que chamamos normalmente carballo. Normalmente chamamos carballo, aínda que carballo son todos, e o Quercus robur. É a especie máis abundante que máis coñecemos. É unha especie que está representada por toda Europa, como vemos. Aquí temos case o seu límite de distribución. E despois temos outra que é o rebolo, a que aparece nos libros como cerquiño, pero aquí, polo menos en Lugo, chamamos rebolo todos. Que é o Quercus pyrenaica, que é unha especie ibérica, basicamente ibérica, do oeste da península e de zonas máis ben mediterráneas. Tamén é típica de zonas de media montaña e son as 2 dominantes. Entón, o que queremos saber de como lles vai afectar o cambio climático, pois os bosques galegos están dominados por os bosques naturais, están dominados por estas 2 especies, e os efectos que se esperan do cambio climático en principio, as predicións que hai son sabemos que hai especialmente un aumento da temperatura global. A predición é sobre todo un aumento da temperatura do verán, temperatura anual. Na precipitación non hai tanta predición de que haxa cambios moi importantes, pero sí pode haber na estacionalidade da distribución ao longo do ano da precipitación. E outro dos efectos máis importantes é o incremento de eventos climáticos extremos que xa vemos nos últimos anos con inundacións, etc. Moitos temporais. E o clima que temos en Galicia é un clima con moitas diferencias no territorio. Temos unha zona nos vales do Miño e do Sil, especialmente en Ourense, o Baixo Miño, que é unha zona case mediterránea. Bueno, hai zonas que son típicas mediterráneas, de clima mediterráneo, outras de transición, e o resto de Galicia non é mediterráneo, pero ten en xeral un verán de tendencia mediterránea, excepto no norte, un verán seco, e despois o que hai é moita diferencia de precipitación da parte occidental ao resto do territorio. Pero é precipitación sobre todo de inverno. Nestas partes hai sequía de verán, pero o inverno é moi húmedo. E o que temos é que a distribución das 2 especies, o Quercus pyrenaica basicamente está nas zonas mediterráneas, entra tamén a montaña, e o robur domina
o resto do territorio. E hai moitas zonas, especialmente no interior, onde coexisten as dúas especies. O que queremos saber é se o cambio climático que riscos vai ter para estas dúas especies, se vai modificar a relación que hai entre elas, se unha vai ser máis dominante que outra, en que zonas pode ocurrir isto, e tamén cal vai ser a interacción con outras especies, se outras especies poden tamén sustituir o carballo. Polo clima, polo cambio climático, temos especialmente dúas fontes de estrés. A que sempre se fala, en xeral, o clima vai ser máis seco, especialmente vai haber máis seca de verán. Isto afecta sobre todo o cuercu robur, que é unha especie que non está adaptada a resistir a seca, pero unha cousa que se fala menos é a temperatura de inverno. A temperatura de inverno, se é alta, inverno, principio da primavera, a primavera é importante, porque pode variar, xa veremos, pode variar algúns procesos, tamén ter moita influencia. Isto afectaría as dúas especies, pero especialmente o pirenaica, sobre todo se hai unha precipitación alta durante o inverno. Porque, bueno, as dúas especies teñen adaptacións diferentes. O cuercus pirenaica está adaptado a ambientes máis secos, por iso resiste mellor a seca de verán, e ten unha foliación tardía para evitar xeadas, porque é típica de montaña, o que fai que estea moito tempo sen follas, ás veces máis de 6 meses sen follas. E, bueno, para ver como pode afectar o clima, o que temos que ver son os procesos que teñen lugar para o crecemento do carballo. E o crecemento dun ano non empeza nese ano. O crecemento dun ano empeza no ano anterior. A formación do anel deste ano depende da fotosíntese das reservas que acumulou o ano anterior, o carballo anterior. Desas reservas acumuladas, moitas delas vanse consumir no inverno por respiración, e despois en primavera, cando inicia a actividade, os primeiros vasos e a apertura das follas vai ter lugar coas reservas que queden, antes de que a árbore teña as follas formadas. Por iso é importante entender todo este proceso. Como estudamos o cambio climático? Mais o que vou contar máis que os resultados son as técnicas que empregamos. Entón, os nosos traballos están centrados nos anéis, no crecemento anual e a través dos anéis. Porque os anéis veremos que dan moita información de toda a vida da árbore. E a principal técnica que empregamos é o que se chama dendrocronoloxía, que falarei a semana que ven máis de dendrocronoloxía, pero aplicada á historia. E como complemento da dendrocronoloxía utilizamos tamén unha técnica que chamamos anatomía cuantitativa, que xa veremos o que, e a xiloxénese, que é a formación, o seguimento da formación de madeira ao longo do ano. E coa combinación desas tres técnicas tratamos de entender como pode ser o comportamento futuro dos carballos. A dendrocronoloxía basicamente consiste en estudar as variacións de ano a ano de varias árbores, e o que ocurre que son, se crecen en sitios, nos mesmos sitios ou sitios próximos, as respostas son parecidas, e facemos unha serie de series que se poden encaixar unhas con outras. Buscamos as mesmas secuencias e ao final o que se pode obter series longas. Estas son as de Ancares, que chegan a máis de 500 anos. Entón, o que decimos é que a árbore é como unha caixa negra que vai registrando os acontecementos que teñen lugar durante a súa vida, e nós tratamos de interpretalos. Esta foto é da técnica que usamos para sacar as mostras de madeira, que non temos que cortar a árbore para iso. Entón, con a dendrocronoloxía o que se pode facer é comparar as series de anéis con as series climáticas e facer as relacións clima-crecemento. En Galicia temos ata agora esta rede de puntos onde obtivemos cronoloxías, e o que se fai é comparar con variables climáticas e ver en que momentos os anéis dan resposta. Por exemplo, isto de Cabeiro, e vemos que a precipitación de verán é importante para o crecemento, e comparamos as curvas, vemos onde solapan, e para identificar as principais variables, os factores climáticos que influyen sobre o crecemento.
A ventaxa de facer esta serie é que poden ser moi longas. Se usamos árbores vellas deste tipo, pois chegamos a, como decía, máis de 500 anos. En Ancares estas series longas poden ser usadas para ver acontecementos que tiveron lugar no pasado ou incluso reconstruir o clima. De acontecementos pasados, teño aquí un exemplo que sempre gusta moito, que é o do famoso Anos en Verán, que non sei se coñecedes, que foi no 1816 que houve a maior erupción volcánica coñecida en época histórica, que causou moitos mortos en Europa por falta de cereal, baixou en torno a 3 grados a temperatura do planeta, e iso queda registrado nos anéis. Podemos ver anéis de xeadas, anéis con pouco crecemento. E como curiosidade, pois en Ancares vemos que este ano e o seguinte son os anos de menor crecemento dos últimos séculos. Pode servir para reconstruir a historia do bosque, historia de manexo do bosque. Podemos ver podas, cortas, vemos aumentos de crecemento, reduccións de crecemento, e o que podemos facer é comparar rexistros, isto sería cada liña un árbore con períodos de reducción de crecemento, e podemos comparar pois diversos puntos. Aquí vemos, por exemplo, que nesta parte houve estas perturbacións no último século, e neste outro non houve nada. Aquí vemos un exemplo do mesmo, nunha reboleira, como vamos distinguindo os períodos de desmoche por as reduccións de crecemento. E despois, un paso que fomos máis adiante foi aplicar a dendrocronoloxía non o que é o anel máis estreito ou non, senón medir as células do anel. Concretamente, o que medimos foron os vasos, as células conductoras de auga, que medimos por análise de imaxe deste tipo, e obtemos pois o valor medio o valor máximo dos vasos para cada ano a ano isto, medese ano a ano, e fanse series do mesmo xeito que con a anchura do anel, e tamén se comparan con o clima, ves a resposta. E, bueno, leva moito máis tempo que medir os anéis, pero en Ancares fixemos unha cronoloxía de 480 anos só de vasos. O bon dos vasos é que nos deu moita máis información que a anchura do anel, porque encontramos con esta serie de Ancares unha relación de máis de 150 anos con, non sei se coñecedes a oscilación do Atlántico Norte, pero é un dos parámetros climáticos que hoxe día se está estudiando bastante, é a diferencia de presión entre a baixa de Islandia e a alta das Azores. E isto que determina que é o tempo que vamos ter en Europa, especialmente na península, e nos meses de inverno. Cando a nao é positiva, o anticiclón bloquea a entrada dos frentes oceánicos, e cando é negativa, pois temos un inverno con moita choiva. Aquí vemos que a precipitación da Península Ibérica en inverno está relacionada coa nao. Por iso é importante esta relación que encontramos entre os vasos e este índice. E despois, por último, para interpretar as relacións que vemos cando comparamos os vasos ou os anéis con o clima, pois o que fixemos foi seguir a formación de madeira ao longo do ano. Extraemos mostras pequenas de cada pouco tempo, estudiamos o que é a formación de anel, que células se están formando, cal é a fenoloxía, en que estado están as follas cando comenzan a abrirse, etc. E tamén o balance de reservas, cando o árbore está acumulando, cando está usando esas reservas. Fixemos nun proxecto de 4 anos, fixemos un gradiente estas zonas máis mediterráneas das dúas especies de carballo en Galicia, e cada semana, 2 semanas, obtivemos unha mostra deste tipo en 20 árbores de cada localidade, e estudiamos a formación da madeira, as distintas células ao longo do ano. Aquí vemos as distintas fases,
como varían dunhas localidades a outras, tamén dunhas especies a outras, e tamén dun ano a outro. Teño 2012 máis escuro, 2013 máis claro. E estas son as técnicas que utilizamos para tratar de resolver esta pregunta que non é fácil. Pero despois de algúns anos, pois o que sabemos son cales son os principales factores limitantes para o crecemento, que son sobre todo a disponibilidade de auga na estación de crecemento no verán e as temperaturas de inverno e inicio de primavera, que se son moi altas, pois causan un consumo moi alto de reservas. Hai tamén moitas diferenzas nestas respostas entre áreas xeográficas e, sobre todo, o réxime de manexo do bosque pode ocultar moitas das relacións que encontramos. E, aparentemente, o rebolo Quercus pyrenaica ten unha estrategia máis conservadora. O que quere dicir isto é que cando as condicións son desfavorables ten mellor adaptación. Ten estrategias que lle permiten resistir mellor, prioriza a acumulación de reservas, ten maior resistencia a perder auga. O problema, porque isto nos levaría a pensar, ben, o Pirenaica vai ser favorecido. O problema é que ao ser tan conservadora, se as condicións son favorables, entón esta especie non ten ningunha vantaxe, e sería o róboro que teña máis vantaxe. Entón, parece que o róboro, o carballo habitual, pois ten máis riscos, se as condicións son boas, está favorecida, se non son boas, pode morrer. Esa é a cuestión. Finalmente, pois, o que fai falta para comprender isto son máis datos que temos que obter nos próximos anos. E nada máis. Moitas grazas, Ignacio.